Son varias as melloras que viviu o complexo deportivo de Fontecarmoa nos últimos anos. Nestes momentos, os traballos céntranse na pista de atletismo. Por unha banda, co cambio da iluminación que permitiu reforzar o número de focos. Pola outra, coa renovación do tapiz da pista. Dúas actuacións que supoñen un investimento de 165.000 euros financiados íntegramente pola Deputación de Pontevedra. Esta mañá, o presidente provincial destacaba a importancia deste proxecto, xa que a reforma permitirá homologar esta pista para acoller competicións oficiais. Aquí vai supoñer un salto importante a raíz das melloras que se van a realizar a efectos de poder albergar probas de atletismo a nivel autonómico ou incluso nacional. Luis López vai máis alá lembrando a aposta do Goberno provincial por este complexo deportivo que nos últimos anos foi obxecto de distintas melloras con ata 3 millóns de achegas da Deputación. Cando falamos de Fontecarmoa, todo o complexo deportivo que hai aquí en Vilagarcía representa o que é a perfección a acción de goberno da Diputación nesta provincia do deporte. Falamos de pista de atletismo Fontecarmoa, 165.000 euros, piscina municipal, 2 millóns de euros, donde a través dun plan que foi o primeiro que, como presidente da Diputación, asinei co alcalde de Vilagarcía, logo o plan extra, que tamén foi Vilagarcía, o concello co que primeiro asinei da provincia, 2 millóns, e logo a reforma integral do pabellón, a reforma interior do pabellón municipal Sara Gómez. O alcalde de Vilagarcía recoñeceu o papel que xoga a Deputación neste complexo deportivo, destacando o esforzo de todas as administracións para a súa renovación. Por suposto, hai unha inversión da Deputación aquí en este complexo, como doutras administracións, fondos europeos, Xunta de Galicia, e por suposto do propio Concello de Vilagarcía. Neste complexo de Fontecarmoa, entre estas pistas de atletismo e iluminación, pero o pabellón Sara Gómez, que a reforma foi interior, pero tamén exterior, a ampliación da piscina municipal, o campo de herba do Manuel Jiménez. Solamente en este complexo, durante estes 2 anos que levamos de mandato, 2 e pico, se levan gastados casi 6 millóns de euros. Varela atendeu a man ao presidente da Deputación para seguir traballando xuntos e pediulle que todos os investimentos provinciais estean o menos condicionados posibles para que sexan os concellos os que decidan onde queren destinar os fondos, como é o caso do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas.